cousa non sae de todo ben. Toma. Quieta. Pero quero ya... A Pepe Faria, a pesar de ser un home de mar, parece que se lle dá moi ben o traballo de labrego. Ademais, saca proveito dos trucos que aprendeu cando era mariñeiro. Estes son os nudos mariñeiros que se aprenden e non se olvida. Todas están con un nudo así, xa levo feito uns cuantos, Todas están con un nudo así. Chama-se o de porco por isto, parece o de un porco. Esta é unha raza normal. Vale para aprender os animales como vale no mar tamén para amarrar calquera cousa. Vamos, veciño, con as vacas pacas. Nas casas, as mulleres xa se amañaron coas cociñas e teñen o xantar preparado. Veña a comer que sabe o papá. ¿Lo pones ahí? Ai, que fame teño. Sí. Menos mal que es verdad. Moito traballo. Quentinho, crujiente. E para acompañar unha boa comida, nada mellor que un vaso de viño. Papá, eso non é porrón, eso No, é botar aceite. esto es lo de ayer. Lo que quedó. Trae. Sí. Ah, pero yo pensaba, tú no decías eso. Eso no no es vino. decías eso para botar aceite. Es vino. Claro que es vino. A ver. ¿Pero qué A es ver. eso? Eso es vino, no es vinagre. El vinagre está allí. Es muy Eso oscuro. tubero, El vinagre es muy oscuro. É que eso non é para ver por aí, Eso é para aceite. Aceite. Xa pinga. Ahí. ¿Qué? ¿Es vinagre? É aceite, papá, bota. No. Papá, non me... ¿Qué es esto? Eso é aceite no porro. Na casa dos Faria acaban de ter un pequeno accidente, e tamén por culpa do viño. A roupa sol, Eso pásache por querer beber antes de comer. Mima a roupa dos domingos, ti. É a do domingo. Esta sí, que onte muller da semana, que anda a chove tanto que lle vas facer. Mira para aquí, mira. Veo todo viño para a cara. O torno é de oito. Pola tarde, os Faria e os de Dios teñen que recoller os animais, e entón cando chegan os verdadeiros problemas. Que temos as ovellas e máis as cabras todas mezcladas e agora a ver se cando as levemos para a casa a ver se sabemos cales son as notas. Hai que dividilas, depois hai que dividilas. Efectivamente, a cousa vaise complicar. Xuntáronse todas, agora non sabemos cuáles son as dun nin as do outro. Venga. Bota para dentro que está na delito. Pasa para dentro. Pasa. No, esta non é miña. Esta é deles. Parece que acabou a lea, pero de feito acaba de empezar. Manuel de Dios cree que hai animais que se confundiron de cortello. Espera que vean outro para arriba. Hai que facer o cambio, andar con eles no colo. Que son nós eses dous? Toma, este regalo. Tranquila. O cativo dos Faria está seguro de que os dous cabritos que están cambiando de corte son irmáns e pertencen á súa casa, e non pensa renunciar a eles. Misión cumplida. E aquel pequeno tamén. Aquilo é meu. É meu. Aqueles dous pequenos ou É meu, non cho dou. nosos. Porque a primeira vez que mirei me quedei con eles. A pesar de que non lle fan moito caso, José ten claro que os dous cabritos pertencen á mesma camada. O rapaz incluso lles puxera nomes. Os pequeniños, Santi, Diego e Samu, e
unha cabra que temos nos, Rubén Durán e a nai dos cabritos, Rubén Ferreira. Debe ser fillo de Rosa. Ante a insistencia do neno, Pepe e David Faria van á corte do veciño para comprobar se todo está en orde. Que non é filla aquela? Sí, pero este negro é fillo é de baixo, A ver, ti que os conoces. Esta cabra non é nosa? Sí, ese sí. Cabra? No. Aquel pequeno que está ali escondido, sí. Aquel sí? Sí. Seguro? Que nós tiñamos 2. Hai 3. No, pero vais hai Ahora 3, temos nunca tres. máis tiñamos 3. Pero este é noso, me parece. Temos algunha confusión, temos que mirar unha cuadra máis a outra a ver como... A ver se é verdade que está cambiado ou non, porque parece que non sei se haberá unha de baixo aquí. No, papi. Sí, aquel pequeno. O pequeno non. Sí. O pequeno ten a nai abaixo. Mira, Tiñamos hai que, 3 pequenos. hai que Están apuntarlle a abaixo os tres matrícula a pequenos. todas as cabras. No. Apuntarlle a matrícula a Hai todas que as cabras. apuntarlle o número. E despois xa sabemos de quen é a matrícula. Vamos ver. A ver, non ve. Eu non vou perder ganadería. Se non, alá vai o negocio. Vou nos marcar. Manuel de Dios xa está marcando os seus animais, pero os Faria aínda están revisando as ovellas da súa corte. Non sei se non habrá cambiado, non sei se non habrá unha cabra arriba que sea daqui de baixo. Esta ovella. A cabra pequeniña oscura é nosa. Papi. Temos todo. O pequeno que hai arriba é noso. Pero non sei se non habrá unha cabra arriba que sea que... O pequeno. O pequeno non, que aquí hai 3. Hai 3. Hai 2. A Hai, ver, mira, contanos. mira. 1, 2, 3. Mira se ali aquel pequeniño tamén. Sempre tiñamos 3 desos. Non, había un máis grande que os outros. O cabrito é meu. A proba de que José Faria ten razón é que o cabritiño empeza a chamar pola súa familia. Sen querer, separárono de súa nai e de seus irmáns. E vea como se asoma por aí polo... Ese de cuando te trajiste ahora es de él. El otro es nuestro. Bueno, hoxe foi un día bastante atareado. En particular que, bueno, moitas cousas sucederon. Hoxe tuvemos un pequeno percance cas cabras por levar todo o ganado xunto ao monte e despois non sabíamos cual era a dunhos e a dos outros. Bueno, hoxe non tiraba a cociña tampouco, eso xa é tela marinera, peso. De momento estamos sin necesidades na casa e todos contentos e levando as labores como mellor se pode. É unha vida bastante dura, isto podes saber. Boas noites e hasta mañá. Comeza un novo día nas casas de 1907. As familias téñense que organizar e repartir o traballo como se facía hai 100 anos. As rapazas son as encargadas de manter as casas limpas e ordenadas. Menos mal que non hai que fregarse, non? Estou no piso de abaixo, agora toca o piso de arriba. Que as casas podían haber estado un pouco máis limpas. Esta vasoira non barre moito, que digamos. No, isto non se lle pode chamar escoba, pero... Por lo menos para apañar a erva. Pepe Faria vaille axudar á súa filla botándolle un pouco de enxeño. As escobas logo se gastan porque son verdes. Pero barren,